aquí en plató. Así que están preparados xa. Isto é facilísimo. Cámbiense un pouco de roupa e van. Venga, aplauso grande para Benjamín, Ana, Roy e Eva Iglesias. Ai, que contenta estou de estar aquí. A ver, mire, lenguado con pataca panadera. 14 euros. 14 euros. Sí, mira. Mira, mexillóns ao vapor. E se pedimos solo vapor, que está rico. Cariño, de verdad, De que, caro? É o noso primeiro aniversario. De verdad. Vamos a celebrar o amor. Mira, merluza do pincho. 19 euros. Parece un clavo en vez de un pincho, es mol. Ai, de verdad, Sóltate un pouco, que és gallego, non és catalán. Veña. E aparte este dicho está super guai, non é nada caro, macho, que sempre te estás queixando, tío. Pero, segura que... Quero dicir, non me malinterpretes, seguro que facemos un ano. É que pasouseme rapidísimo. A ver, o ano facémolo en marzo, pero, fillo, aí se que adiantarse aos acontecimentos e celebrar o amor todos os días. Pero estamos en noviembre. Bueno, da igual, o tema é celebralo. Mira, xouvas. Xouvas. Para min, o máis romántico que hai é facer o amor á luz da lúa e despois, en segundo lugar, a xouva. Unha xouva. Dille a teu pai que pago eu, Claro, claro. Don Antonio, xa lle dixen, que pagaba eu, que eso de que invito o home está moi anticuado, No. Pago eu. Non hai problema ningún. Que non sabía eu era que traías a teus pais, que suerte, verdad? Tan nerviosos teus pais. ¿Ellos? Sí. Ellos no lo sé, pero yo bastante, ¿sabes? Tengo palabras que decir. Vamos allá. ¿Qué tal? Muy buenas. Buenas tardes. Muy buenas tardes. ¿Cómo van mirando ahí? Bienvenidos a Marisquería Puerto de Orense. ¿Cómo está? Vamos allá. De todo, está todo rico, todo fresco, todo de día. Teño, fora de carta, un lubricante espectacular. Quedame una máis, Quedame un lubricante nada máis, Fora de carta. Poño o lubricante. Lubricante, espectacular. Buena decisión. Venga. Moi boas, que tal? Como vamos por aquí? Sabemos xa que vamos a pedir por aquí? Sí, mira, unha dúbida. Pregunta, o que queira, o que queira. Aquí, o que queira. Aquí poden comer o que queira. O menú do día, que son 12 euros. Sí, o menú do día son 12 euros. Sí, habría posibilidade de pedir 2 segundos. Un segundo, Cariño, dice. que- A ver, que quere? Mira, eu escoitinche por aí que tes lubricante. Un lubricante, sí, fora da carta, Fora da carta, un lubricante espectacular, Pero ainda queda. Non queda. Quedábame aquí o último e agora quedame outro para aquí. Sí, quedame outro para aquí. Sí. Poñemos un lubricante, entón. Por Calla. favor y gracias. É fora de carta, pero está riquísimo. Vaya, Genial. outro lubricante. Vamos por aquí, entonces. Hola, moi buenas. Buenas tardes. Hola, que tal? Que tal, doña Aurora? Moito tempo sin vele. Que tal? Mellorou da cadera, xa vai ver, non? Hai que parar un pouco tamén de tréquele aí, un pouco. Que me ten chupado don Amancio. Venga, que tal? Sabemos xa? Como vai? Que lle gusta a teus pais? Creo que les gustan el cigala. El cigala? A mi niña Pastori.
Hai que ter humor, doña Aurora, hai que ter humor, e logo aí Mira, está. tráenos unha caldeirada de xarda para catro. Caldeirada de xarda. Xarda non hai, iso non hai na carta. Aquí pon, caldeirada de xarda. No, xarda non temos, non. Non queda? Non me queda xarda, non me queda, non. Bueno, pois tráenos unhas fanecas. Faneca. Faneca rica, Faneca. Tu que estás dicindo fanecas, estás mirando os postres. Que estás dicindo das fanecas? Faneca non... Pon aquí faneca. A faneca non é que non esteña na carta, que a faneca nin existe. Son palabras que se dicen, pero non existe. Faneca non teño, faneca non teño. Bueno, carallo, pois lo tráenos a castañeta con cachelos. Como? Castañeta con cachelos. Non invente, señora, non invente. Non estou inventando o que pon aquí na carta. Pon aí. Castañeta con cachelos. Hostia, pois pono, castañeta con cachelo. Non, aí. Pero é que non hai... A castañeta hai, pero non hai cachelos. Alá? Non hai cachelos porque ao ganar Trump, pois foise todo o cachelo a tomar polo todo o cachelo acabou. Bueno, pois trae a... O sea, teño castañeta, pero non teño cachelo. Pois tráelo a castañeta sola. Pero tomar a castañeta sola sin cachelo, eso para mí non ten sentido ningún. Eso para mí non ten sentido. É como se vai vostede a Cuba co seu home. Eso non ten sentido ningún. Eso é, non lle Bueno, a ver, ves. hai algo aquí na carta que poidamos pedir? Na carta... Hai fora da carta... Fora da carta teño un lubrigante espectacular. Fora da carta, Pero vamos. Espectacular. Pero eu escoiteille aí na mesa de atrás que só lle quedaba un. Quedábame un, escolleron eles. Ali colocou outro e aquí vou colocar outro aí. É que nada máis... Usted me entende, non? Nada máis que digas que queda un, xa parece que teñe ganas de pedir. Lubricante? Sí, Trae un lubricante, Pois vamos ¿no? alá. Un lubricante. Fora da carta, Bueno, marchando. Un lubricante, outro lubricante, outro... Os tres últimos, os tres últimos. Venga, gracias. Que pasa? Que che pasou, muller? Señora, relájese. Como? Relájese. Que me chamaste? Señora, con todo o respeto do Non me mundo. volvas a chamar señora, arranco os pelos todos da cabeza. Ai, chico. Oíste? Que estrés. Então unha cousa. E non mos arranques que poucos me quedan. Non ides decir nada da tomadura de pelo esta de fora de carta. O señor dixo E que o lubricante... señor e señora. O señor dixo, con respeto, Que dixo? con educación, que o lubricante é desta mañá. Entón, claro, pois a carta non está, filla. Pois non. Pois, sentido. pois que o meta. Por que non mete na carta? Se o colleu xa mañá, meteo na carta. Por que non di o precio do lubricante? Do lubricante non, do lubrigante. Por que? Por que? Pois esta é verdad, Esta é verdad. Por que non di o precio do lubricante? A ver, por que? Cariño, nos vimos a celebrar o noso amor. É un día, que máis dá? Por un día... No, cari, en plan, a ver, a muller, a señora ten razón. Dalle que a señora, ao Ten final razón. revento, O precio deberíamos de saber. Pero xa está pedido. Vais a enfadar o señor. Pero por que di que está fora de carta? Por que está fora de Pero carta? que é fora de carta? Pois fora de carta. A ver, cari, sospechoso, Sospechoso, sí. A ver, nin que estuveramos na Puebla tampouco, Vamos a ver se nos centramos un pouco. Eu teño aquí a carta. Aquí pon. Ameixa a mariñeira, 18 euros. Chipiróns, 15 euros. Donde está o lubrigante? Por que non pon aquí o precio do lubrigante? Ten razón. Ten razón. Bueno,
final. Xa están salindo... Xa están marchando os 3 lubricantes fora da carta, vale? Para beber, algo para beber, que van querer para beber? A ver. No, mira, podes vir aquí un momentiño, é que vamos a cambiar o lubricante, ao final non queremos outra cousa, mellor. Que cari? É verdad. Hai que saber que pasa. Como que... É que ao final é mellor. Pero como que non quero un lubricante? É que mira pa min. Está falando a señora, non estou falando eu. Non me gusta. Pero vamos a ver, como que non queren o lubricante, pero... Cabreaches, ves? Vamos a ver. Sinto moito, pero isto é como as bragas no mercadillo de Padrón, non se pode cambiar. Oh. No. E digo eu unha pregunta. Sí. Por que os xureliños están aquí na carta co seu precio, xureliños 8 euros, e por que o lubricante está fora de carta? É que ten razón. Ten toda a razón. O sea, Fume- hai algo que ocultar. Queremos saber a Fume verdad. pa a cociña en 3 minutos e montarme un 15M aquí no Bueno. comedor, aquí no momento. Pero vamos a ver. Por que non di o precio do lubricante? Porque está fora de carta. Pero querémolo cambiar por outra cousa. Pero é que déixanos está fora de estar. carta, acabouse a tinta da impresora, non podo meter na carta. Bueno, Ah. Que non entenden, está fora da carta, que está... pois mételo na carta, pos, lubricante, kilo, peso, Vamos a báscula, ver. todo, miligramo. Aí quería ir eu. O lubricante vai según mercado, por peso, por peso. Ai, vai por pés! Por peso. Vai por pés! Entón eu que sei o que pesa o lubricante, ao mellor pesa 1 kilo, tú agora bailando aí na cociña, pesa media, que sei. Pero sabémolo vai rápido. por peso. Pois vai ahora mismo á cociña e vai a Estimación. coller báscula e calculadora. Báscula, calculadora e lubricante. Ahora mismo. É lubricante tamén. E lubricante tamén. Vais a facer falta! Bueno, xa entendo o que está pasando aquí. Vexo que faiselles a ustedes. Voulles traer unhos berberechos e listo. No, se se lles vai... Que nos está chamando muertos de fama, mellor. Está nos chamando muertos de fame. Non sei eu, Hombre! Vaya falta de Faga respeto. favor, usted traiga o lubricante. Non é a cuestión, non é báscula cuestión de diñeiros, E a calculadora. Non. Lubricante, Sí, vou. báscula e calculadora. Sí. Pode traer viño, por A la favor? mierda. Estou seco. Hombre. Ten que ser. Ahora sí que o puxemos no sitio. Transparencia. É que estou cansada desto. Fora de carta, fora de carta. Nalgúns restaurantes teñen máis comida fora de carta que dentro. Como é isto posible? Increíble, macho. E non hai que ter vergonza de decir as cousas, non hai que ter vergonza. No hay que decir las cosas. Sí, Sí, hay que decir las cosas. Hai que decir. Claro. Decir las cosas, por favor. Xa está, cariño, non imos montar o show, que xa sabes que a xente coñéceme que eu estiven en OT 17, son unha estrela con brillo propio e personal. Non Relájate, montes a ver, o show. é que ten razón, Cari. Ten razón, se as cousas teñen que ser así. O de abusar aquí, o que ti queiras, chega tal, despois ven a conta, e ti que non che gusta pagar, ainda por arriba. Que pasou con o lubricante? Non van creer o que nos pasou ahora mismo na cociña. Ó fervelos. Ó fervelos. Morreron.
morreron ali descascarillados. E que quere, que lle mandemos unha corona ou algo? Home, eu non sei, un pouco de humanidade, non? Xa que morreron, ahora que morren en vano. Que vou facer, tiralos? Hai que mirar un pouco polo planeta. Mira como está a Antártida. Alá arriba. Bueno, Entonces, eu non sei, hai que ter un pouco de sentimientos tamén. Traiga Unha o lubricante. Aí está. Traiga Unha o vez que lubricante. Unha vez que están mortos... Pero a ver o que quere cobrar, É que eso xa lle estou dicindo, eso é según mercado. Entonces, iso veremos a vez. Acórdese do viño, por favor. Que Ahora, verás, Pablo, eu non sei tamén para que veño aquí a celebrar o aniversario, nin carallos, co chulazo que hai aí nesa mesa. Amor. Que tal? E onde es? No, ¿Es una aquí? fiesta. E esa festa? Ah! ao final xa viste, non? Coloquei lubricante nas 3 mesas. Os clientes é como ter un fillo de 16 anos. Se lle dis que pode ir á discoteca cando queira, non vai. Pero se lle prohíbes, aí é cando queira. Se queres colocar lubricante nunha mesa, tú tens que dicirlle que é lubricante que é bon para a súa economía. Vale? Cando máis me río neste negocio é cando vou cobrar o CAI fora de carta. Vou agora teño que cobrarlle, saber que pasa ahora. Vale, vou para. Bueno, gracias, chavales. Bueno, vamos a dar a cuenta logo por aquí. Pois... 120 euros, vale? Xa lles cobro ahora, vai sacando ahora. Venga. No, tarjeta no, en efectivo, xa lles levo vaciando o lunes. En efectivo. Bueno. Que tal por aquí? Como foi a cousa? Gustoulles, Si queren repetir, hai máis lubricante, Pero non era que comeramos o último que tiñas. Non comeramos xa o último. Teño un tráiler deles. Non dou feito con lubricantes porque están moi xuntos no vivero e rózanse, e notase que tal, e multiplícanse ali no vivero. Non dou sacado o lubricante para diante. A ver, voulle cobrar o lubricante, os entrantes, o café, o viño. O viño non nos trouxo viño, Sin final. embargo, voulle cobrar igual. Mira o que é vida, verdad? Pois serían 190. Xa lle cobra ahora, Parecerache normal. Sí, efectivo, que se me foi a luz, non me vai o... Bueno, por aquí, que tal? Bien, ¿no? Bueno, lubricante. Vamos a ver, ¿qué tal, Aurora? Muy bien. Estaba bo, sí, señor. Vamos alá. Antonio, non quite la carteira, Jar dos cartos, Antonio. Jar dos cartos. Que xa pa juego. Jar dos cartos e jar esa camisa tamén. Cando... Ríchite. Canto é? ¿Qué? Canto é? Vamos cobrar tal, acórdense que o lubricante era fora de carta, Xa me acordo, Xa xa. sei, fora de carta, Fora de carta, pero non fora de xeito, A ver. Vale, pues entonces son tal o viño, o café, o treante e tal, e o lubricante, eu que sei, cacho, Os cafés non lles vou cobrar 2.420. Non quero tarjeta que son alérgico, No. pícaseme a piel. Que é iso? Colle ti os cartos. Que collo, es que non me caen os anillos. Pois porque collos. os cartos. Pero non hai cartos. Onde están os cartos? É que os cartos están fora da carteira.